Hola a todos e a todas. Eu son Iria. Eu son Antía. Eu son Carmen. Somos alumnas de segundo da ESO e hoxe imos vos falar sobre o planeta que maior interés xenera nos científicos. Marte. Hai vida en Marte? No pasado resultaríanos imposible crer na vida en Marte, pero grazas aos avances tecnolóxicos permítenos imaginar nun futuro próximo a vida ali. Antes os científicos non estudaban a fondo Marte, xa que pensaban que non podería haber vida ali, debido a que razoaban que non cumpría as mesmas condicións que na Terra. Fai uns anos, os científicos comezaron a estudiar máis Marte, xa que por culpa da contaminación e outros problemas temen que a vida na Terra remate e así ter outro lugar onde continuar. Os científicos non conseguiron confirmar a vida en Marte, pero sí que encontraron agua, o que aumenta as posibilidades de que no pasado houbera vida. O Sojourner foi o primeiro robot que a NASA enviou a investigar o planeta vermello. Marte está a 382,26 millóns de quilómetros da Terra. Dende a Terra, levaría entre 400 e 450 días terrestres chegar. E ata aquí a nosa investigación. Esperemos que vos gustara.